Hai ferramentas que transforman a solidariedade en accións concretas. A plataforma galega Terramove é unha delas. Botou a andar hai pouco máis dun mes para conectar proxectos locais no ámbito deportivo ou cultural con persoas dispostas a colaborar. E as súas primeiras campañas xa deron resultado. A filosofía que se agocha detrás desta plataforma digital é sinxela, dar visibilidade a proxectos locais relacionados co deporte, a cultura ou o medio ambiente que teñan impacto social. O que ofrece é que cada un de nós poidamos ser parte do cambio. Podemos ayudar económicamente, es lo que más lo suelen necesitar, pero la manera de que económicamente puedan llegar esas ayudas muchas veces es darle la visibilidad, porque si no la tienen no le puede llegar. Esa es un poco la razón. A web permite seguir o progreso das iniciativas, ver como se empregan os fondos e coñecer, sobre todo, os rostros que hai detrás de cada proxecto. Un deles é precisamente o Club de Atletismo Sada. Foi dos primeiros en sumarse a esta iniciativa. Levan 14 anos loitando por mellorar as súas instalacións, que agora son compartidas, e por vez primeira confían en poder conseguilo. Esperamos chegar aos 100.000 euros, que é o mínimo que necesitaríamos para poder facer esta compra. Xa levamos 4.000 e pico euros recaudados. A veces una pequeña donación puede ser una semilla de un futuro relevante, ¿no? En pouco máis de mes e medio, Terramove xa recadou máis de 60.000 euros para as 11 primeiras propostas que impulsan.